Imos falar de Nadal e de festas. Lles contábamos estes días que o Concello presentaba esta mesma semana unha amplísima programación navideña que inclúe visita de Papá Noel e dos Reis. Os Reis aínda van tardar uns días en chegar. Virán pois esa semana do 2, do 3, do 4, veñen ás casas o día 5 de xaneiro, pero que a semana que ven vai vir Papá Noel. E Papá Noel vai visitar os centros de Culleredo pois esta mesma fin de semana. Por exemplo, estarán no Centro No Solar de Tarrío, estaba adiantando, estaba falando dos Reis. Papá Noel estará esta fin de semana, digo, por exemplo, hoxe en Fonteculler de 6 a 8, mañá visitan Orro e Sésamo tamén de 6 a 8, o día 21 Sueiro, Ledoño, Castrolaxe e Castelo no mesmo horario, e mesmo mañá en Celas está o Palpador en 6:30 a 8:30 da tarde. Pero decíamos, mañá que día 20, tamén estarán pois Papá Noel en Almeiras, no Centro Social e Cultural, e ali en este momento se atopa o presidente de agrupación do centro, que é Jesús César, e que nos vai contar, porque non só vai vir Papá Noel mañá, senón que teñen un montón de actividades para estas festas. Jesús, presidente, que tal? Moi bons días. Hola, bons días, Fran. Bos días a todos os oyentes de Radio Culleredo. E cando vai Papá Noel ao Centro Cultural de Almeiras, se poñen nerviosos só os nenos e as nenas ou algún adulto ou adulta tamén? Bueno, eu creo que un poquinho todos, non? Sobre todo, pois, os nenos que estamos aí a colaboración do Concello, que sempre agradecidos hacia eles. Temos actividades de 6 a 8, pero, bueno, para Papá Noel virá a primeira hora da tarde, entre as 6 e 6:30. Entonces aí é cando os nenos e que se poñen un poquinho nerviosos, se alborotan, e como non, pois os pais tamén, porque o máis bonito é ver un fillo feliz. Entonces tamén un poquinho de nervios para os pais e intentar tranquilizalos, claro. Pero algún papá se quere subir ao colo tamén de Papá Noel para pedirlle algo ou non? Ou non chega a sangre ao río? Algúnha fotiño por aí hai de algún adulto no colo de Papá Noel. Algún hai por aí. O que pasa é que aí a Papá Noel ao mellor non lle gusta tanto, non? Bueno, ten que facer, penso que tendrá que facer un esforzo e, como digo eu, pues non lle quedará outra. O sea, Papá Noel se enrolla, non? Sí, a verdade é que pues, moi ben, porque, bueno, chega ali feliz, pasa un ratiño cos nenos, lle pregunta, pues, a ver que tal lle foi o ano, se portaron ben, bueno, estas preguntiñas que fai Papá Noel para que os nenos pues, estén un poquinho máis felices, un poquinho máis contentos, e dalle a súa cartiña escrita, e a ver se se portan ben, pues, chegarán os agasallos que eles piden. E se portaron ben os nenos e nenas de Almeiras este ano, presidente? Eu penso que sí, porque, bueno, ao fin e ao cabo, tanto en Almeiras como penso que en outros centros culturais, pois, isto facémolo máis de cara para os nenos. Sí que temos máis actividades para os adultos, pero isto máis ben é para os nenos, entonces non lles queda outra de que portarse ben, porque senón nin hai merenda ese día, nin hai Papá Noel o 24. Presidente, contanos un pouquiño como é esta estancia, porque Papá Noel chegará sobre a festa, digamos, é de 6 a 8, pero Papá Noel decías antes que chegaba cedo ou se fai esperar un pouquiño, como funciona o tema? Bueno, pois este ano chegará un poquinho cedo, entre as 6 e as 6:30, vale? Porque ao fin e ao cabo pois Papá Noel ten moito traballo nestas festas de Nadal, ten que ir a moitos sitios, ten que recorrer pois moitos centros culturais, entonces a mí xa me chivetearon por aí por detrás que chegará entre as 6 e as 6:30, avisei a esa xente que normalmente ven polo Centro Cultural de Almeiras, para que estén os nenos preparados e a ver se alborotan ou a ver que pasa. Vamos, vai cedo porque logo se queda un rato, é dicir, non chega e se vai, senón que se queda, se senta e escoita o que lle piden, non? Exactamente, chega ali, séntase, xa temos todo preparado para él, claro,
sentas ali cos nenos e escoita os nenos e estar ali para escoitar o que os nenos pidan. Sempre está un ratiño e despois reparten uns caramelos para todos os nenos, despídese e desde aí pues tende que ir a outros sitios, entonces por eso este ano ven un poquinho cedo. Aparte de eso, falabas antes dunha merenda, decir que algo sempre hai actividades paralelas á chegada de Papá Noel ou se centra simplemente na visita del? Sí, pues despois, bueno, como xa dixen anteriormente, o Papá Noel virá entre as 6 e as 6:30, pero despois hasta as 8 temos talleres infantiles, ven unha empresa que sempre lle fai talleres infantiles para os rapaces, e despois ás 8 para recargar esas pilas, non, para o día seguinte, para estas fechas que andamos todos un poquinho estresados, alborotados co tema de os adultos, por exemplo, co tema da compra e demais, este tempo así frío, poñemos un chocolate con churros. Pois mira, co frío que teño eu, estou pensando no chocolate, é como que dá ganas de ir, O sea, que a xente que se anime, normalmente se anima a xente para ir este tipo de cousas, non? Sobre todo se hai nenos polo medio, seguro que moitos papás e mamás, moitas familias van a encher mañá o centro, non? Sí, porque, bueno, a verdade é que pues, os que van por ali máis ben xente de ali de Almeiras, pero, bueno, todo o que veña ben recibido, É verdade que moi ben porque a suerte que temos que o local é grande, hai bastante espacio para facer a actividade, mas para que os papás e as mamás estean tomando algo, ti tes o teu fillo ou tua filla ali cos monitores, e a verdade é que está moi ben porque por iso dixen que temos a suerte de que o local sea grande e pasar unha boa tarde entre amigos, familia, estas fechas, xente que non ves igual durante todo o ano porque non coincidimos en moitas cousas, en isto sí que a verdade é que o centro enchese. Bueno, pois Papá Noel que vai estar moi atareado esta fin de semana, que percorre moitos centros, entre eles o de Almeiras, entre as 6 da tarde e as 8, en Almeiras está mañá, nese horario eso, chega cedo, que nos chivaron ao presidente do centro, a Jesús César, que vai estar prontiño para poder escoitar os desexos de tanto neno nena que mañá se vai chegar a Almeiras. Pero, decía eu, antes, cando presentaba a entrevista co presidente, que estas festas de Nadal no Centro Cultural de Almeiras teñen a xenda ocupada e de feito os que non se vexan mañá, Jesús, vanse ver seguro na festa de fin de ano, porque tendes unha festa de fin de ano. Sí, a partir da 1:30 da mañá, bueno, do día 1 estaremos aí hasta, como digo, hasta altas horas da noite, un ano decidimos tomar a iniciativa de abrir o día de fin de ano, e a verdade é que moi ben, moi arropados máis ben polos veciños dali, porque, a ver, ao fin e ao cabo é a noite de fin de ano, algo que bebes non é conveniente coller o coche, entonces nós cando éramos, como digo eu, cando éramos máis novos, sí que collíamos un bus, facíamos unha pequena ruta, e viñamos, obviamente, que o día seguinte xa máis tirando hacia mediodía, pero ahora máis o ir cos anos xa vamos máis pousados, máis a modiño, entonces decidimos quedar no pueblo. Quedar no pueblo, digo, e celebrar a festa de fin de ano, creo que a partir bueno, despois de cenar, evidentemente, despois das campanadas, non? Sobre a 1, creo. Sí, estaremos ali sobre a 1:30. Sí que polo menos pola tarde estaremos cos amigos, con esa xente que non poidamos estar esa mesma noite. A verdade é que o centro tamén se enche. Se lle facemos caso, botamos ali hasta as 11 da noite, porque xa non é a primeira vez que nos chaman calquera de casa, que hai que cenar, da casa, ¿no? Sí. En plan, a ver, mira, vides a cenar ou quedades aí. Entonces cerramos cedo,
máis aparte, non solamente eso, que, pues, que cada un na súa casa pues, sempre ten algún familiar, e sempre hai que botar unha man na casa pues, a esas nais que fan unha comida especial, non é fácil, entonces hai que botarlle unha man, sobre todo ese día. Bueno, pero vai haber festa a partir da 1 da tarde. Alguna cousa especial? Música, supoño, algo para tomar ali, compartir e pasalo ben, non? Exactamente, estaremos ali a partir da 1:30, tendremos unha pouquiña música así de ambiente, e estarei eu ali, bueno, pues, poñendo unha pouca de música ali, coordenador, mesa en mezcla. De disc jockey, presidente. Sí, eu ali un poquinho de multiusos. Bueno, Parrilla, está ben saberlo, jockey, barman, o que faga falta. E máis ou menos até que hora pensades facer? Non sei se o mellor xa tomades o chocolate ali, casi, non? Casi, bueno, o ano pasado tomámoslo, este ano creo que vai polo mesmo camiño. Bueno, pues seguro que será unha noite tamén pues, especial para aqueles que o mellor pues, quedan quedar pretiño da casa cos amigos, cos veciños máis coñecidos, pois é unha boa opción ese fin de ano, esa festa de fin de ano que organiza pois, o 1 de xaneiro na madrugada o Centro Cultural de Almeiras, que decía que hoxe chamamos a Jesús porque nos conta que teñen moitísimas cousas este Nadal. De feito, tendes o día 3 de xaneiro un mercado navideño. Contanos. Sí. Bueno, pues o mercado navideño trátase de unha compañeira de nosa da asociación da directiva, bueno, unha chica puxose en contacto con ela, ofreceulle montar un mercado navideño, e nos, a verdade que é o primeiro ano que se fai. A chica buscamos aí unhas fechas para que a ver se podía coincidir con, por exemplo, con este fin de semana que así facíamos todo xunto, por o seguinte, pero a chica pues, non ten sitio, non ten libre, entonces por eso facemos o día 3 de xaneiro. Son uns puestos, non? Facemos ali o aire libre, son uns puestos, é un pouquiño de todo, non? É un pouquiño de artesanía, un pouquiño de cousiñas de segunda man, entonces cada un pon o seu puesto, cobramoslle unha cantidad simbólica de 15 euros, e cada un pode poñer o seu puesto do que queira. E hasta a día de hoxe, si mal non teño información, son 16 puestos. A día de hoxe. E aínda se poden apuntar? Sí, de feito, mañán é o último día para anotarse. Ese tema, como leva a miña compañeira, chaman a ela, e ela xa se encarga de facer todo o trámite. E ou se non, se poñen en contacto con vos no Centro Cultural, non? Sí, exactamente. Despois ese mismo día xa se poñen no Centro Cultural con nós en contacto, e durante todo o día, desde as 10 da mañán hasta as 9 da noite. Bueno, será na pista, non? Na pista do Centro Cultural. Na pista do Centro Cultural de Almeiras. E que lle dirías a xente para que se achegue eses días? Bueno, pois a verdade é que despois destes días así de ajetreo e de fartura, de comer, de beber, de todo un pouquiño, pois un paseo e unha tarde así tranquila pola zona rural, pois tampouco ven mal, non? E sobre todo, pois si temos estes centros culturales, darlle un pouquiño de, como digo eu, un pouquiño de vida, e animarse a vir ao Centro Cultural de Almeiras o día 3, mañán, o día de fin de ano, as veces que a xente queira, que ali sempre estamos con as portas abertas para que faga falta. Pois a Jesús César, o presidente do Centro Cultural de Almeiras, moitas grazas e moito éxito con estas iniciativas que nos parecen interesantísimas, e por eso pois hoxe queríamos falar co presidente. Boas festas, Jesús, a ti e a toda a xente de Almeiras, evidentemente. Moitas gracias por estar sempre aí e boas festas para todos. Un saúdo.